Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro. Iniciamos esta semana de entrevistas, como sempre, cos nosos representantes políticos, cos que imos afondar nos temas de actualidade na nosa cidade, no noso concello. Se acompáñanos o voceiro do BNG, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. E Rubén, quería comezar falando con vostede dese plan de transporte público que presentaba hai uns días o concelleiro de Espazos Cidadáns, Jorge Duarte. É un plan complexo que non podemos explicar aquí agora con todos os detalles, pero ven a recoller unha renovación, por exemplo, da flota de buses, redefinir liñas, evitar solapamentos de percorridos, mellorar as frecuencias, pero vostedes ven algúns erros ou algúns problemas, teñen algunhas preocupacións sobre este plan dende o BNG. A primeira delas, consideran que terían que ter comenzado no goberno por elaborar un plan de mobilidade, un novo plan de mobilidade antes do transporte público, non? Sí, a verdade é que isto, para que a xente que nos este vendo entenda ben un pouco cal creemos nos que debería ser a secuencia, non? O goberno municipal leva un ano dicindo que vai a licitar o novo plan de mobilidade. O plan de mobilidade, pois o que debería ser un estudio onde técnicos analizan pois como o fluxo de entrada de vehículos á cidade, que rúas están saturadas, que medidas se poderían tomar pois, de peonalización ou de aparcadoiros disuasorios, ou como habría que cambiar, por exemplo, o transporte público, non? E todo eso pois desde unha perspectiva global, analizando todo conxuntamente. Nos o que entendemos é que o lóxico sería, primeiro, facer ese plan, facer un análise de cal é a situación en xeral da mobilidade en Santiago de Compostela, non só do transporte público, que dese plan saíran unha serie de conclusións, e unha das conclusións, evidentemente, teria que ser a modificación pois, da rede de transporte público, non? A partir de aí, bueno, pues, irían toda unha serie de propostas de que é o que habría que cambiar. Eu creo que, facendo como se está facendo, primeiro facer a modificación do transporte público e despois aínda encargar o plan, pois eu creo que se está facendo un pouco a casa polo tellado, non? E nese sentido, pois, creemos que o máis razonable sería facer o proceso un pouco á inversa, non? Ademais, teñen preocupación por como vai ser esa xestión do transporte público. Falaban dende o BNG que quizáis se desbotaron modelos que poderían funcionar ben na cidade, e tamén certa preocupación por como vai funcionar o transporte público con respecto ao rural. Sí. Bueno, a ver, eso ten unha lógica, non? Quer dicir, para nós nos resulta un pouco sorprendente que dedicáramos tantísimo tempo, tantísimos debates a falar da remunicipalización da hora e do guindastre, algo que estaba externalizado nunha empresa privada e que o goberno municipal, ao noso entender, de xeito acertado, pois intentou, polo menos formalmente, asumir unha xestión directa desde o Concello, e que no caso do transporte público, pois eso se despachara moi rapidamente, non? Porque incluso podría haber modelos alternativos que hai noutras cidades, pois incluso de empresas mixtas, público-privadas, xa non só exclusivamente un intento de remunicipalización que posiblemente sería moitísimo máis complexo ou incluso inviable no corto prazo. Pero, bueno, directamente se aposta pois, por seguir o mesmo esquema que había agora, que é unha explotación a través dunha empresa privada, simplemente modificando algunhas cousas pois, do prego de contratación. Nos co que é o espírito da reforma estamos de acordo, non? Quer dizer, que non está de acordo con que é necesaria unha renovación da flota, incluso ir a modelos de autobuses máis novos, máis eficientes en termos enerxéticos e ecolóxicos, máis accesibles. Hai que pensar que hai unha parte importante da poboación de Santiago, non só persoas con discapacidades, sino persoas maioras con problemas de mobilidade, pois que teñen moitas dificultades para acceder ao transporte público, que non está de acordo en que poida haber unhas frecuencias mellores, sobre todo nas liñas máis empregadas, que se eviten solapamentos, que poida chegar o transporte pois, a ámbitos do rural que actualmente non chegan. Bueno, nos, co que son os principios filosóficos que no fondo que en teoría buscan é dignificar o transporte público e que adquira máis usuarios e que sexa máis eficiente e máis eficaz, pois por suposto que estamos de acordo. Que é o que nos plantexa? Bueno, dúbidas de como se vai a materializar iso, non? Ese transporte, por exemplo, o rural anúnciase, pero o único que sabemos é que non vai a ir nesta licitación. O sea, vaise licitar o transporte público normal, pero ese transporte por rural
non vai ir nesta licitación. Non sabemos ni siquiera se se pretende facer con autobuses, con taxis, se vai ser un transporte a demanda que tes que chamar, como vai a funcionar. Entón, por lo tanto, a nós, filosóficamente, parecenos unha orientación correcta, agora veremos a concreción. E despois, incluso, canto vai a costar isto ás arcas públicas, porque non somos dos que pensamos que o transporte público, por definición, non ten que dar beneficios, incluso é lógico que dé perdas, non? Porque non é un negocio, é un servizo público, non? E, de feito, o transporte público en Santiago de Compostela costalle ao conxunto dos cidadáns unha cifra non pequena de diñeiro. Pero a nós eso parecenos correcto, un servicio público. Agora ben, todo o que está dicindo que vai facer o goberno municipal costa moito diñeiro. A min, sinceramente, non me dan as contas. Falan de ampliar o número de buses, en concreto falan de ter 20 buses máis dos que hai agora, eso costa moito diñeiro. Falan de renovar todos os buses que teñan máis de 16 anos, que non son poucos, e eso custa moito diñeiro. Falan en ampliar a plantilla de conductores pois casi nun 50%, eso costa moitísimo diñeiro, e falan de ampliar as bonificacións, pois, por exemplo, a persoas en situación de desemprego ou menos de 18 anos, como xa fai a Xunta de Galiza no transporte metropolitano. E eso tamén costa moito diñeiro. Entonces, a cuadratura do círculo, e din que se van a conxelar as tarifas. Entonces, eso diñeiro de algún sitio ten que salir, e sempre sale do mesmo sitio, do peto de todos os veciños e veciñas. Si se fai ben, con equidade, con sentido común e de xeito eficiente, pois, a nos pareceranos ben, pero queremos ter transparencia, non, nesas contas que de momento non nos deron, non? E outra cuestión que nos preocupa é que se reducen moitísimo as liñas, non? De 22 liñas aproximadamente pasan a 11, o goberno municipal di que ninguén vai a empeorar, que non vai haber ninguén que tivera unha parada que vai dir, pero a nos custanos creer que con este novo organigrama non haxa algúns ámbitos de Santiago que non que manteñan exactamente os mínimos que viñan mantendo ata agora, non? Bueno, entón, como sempre, estamos analizando unha idea ou algo que se vai plasmar sobre o papel, pero eu sempre recurro á súa frase, Rubén, de que no papel todo se pode poñer, pero logo hai que ver como se executan as cousas na realidade. Exactamente, eu sinceramente salín con máis preocupado do que entrei desa reunión do Pacto pola Mobilidade, non? E como a min, pois a maioría dos colectivos veciñais, non, que eran os que eran un pouco máis reacios, sobre todo asociacións de veciños do rural, non? Bueno, veremos. Eu, o que me deu a impresión, sinceramente, que está moi verde, que todo isto está moi verde, non? É certo que teñen que sacar xa o prego de contratación porque xa está prorrogado o servicio de autobuses, que nese prego habrá que especificar moitas das cuestións das que se falamos e este novo mapa de rutas, pero sinceramente vexo todo moi verde. Creo que o lóxico sería abordarlo todo nese plan de mobilidade e tendo como epicentro a estación intermodal, quero dicir, eu creo que hai que reordenar todo o tráfico do transporte público de Santiago facendo pivotar nesa estación intermodal. A estación intermodal ten que ser o gran intercambiador de Santiago, sobre todo para o transporte metropolitano. Para que funcione o transporte público en Santiago é fundamental que unha persoa desde Milladoiro, desde Bertaminás, desde Sigüeiro, desde Cacheiras, poida coller o transporte metropolitano, chegar a esa estación intermodal e co mismo billete ter un intercambio rápido, gratuito, pois para poder chegar a traballar ao Polígono do Támbaro, para ir ao hospital ou para subir ao aeroporto. Esa é a clave, non? Para que esa poboación flotante dos concellos limítrofes ou das parroquias máis exteriores de Santiago pois poidan vir en transporte público, non vir no transporte privado e ter unha conectividade aceptable. Ao final, a historia o que demostra é que se hai un bo transporte público, que chega en tempo e hora, con boas frecuencias, a xente prefire o transporte público ao transporte privado. Por que? Porque é máis cómodo e é máis barato. Ti, poñoche un caso clarísimo. Hai moitísima xente de Santiago que vai todos os días a Coruña, por motivos de traballo, de estudos, do que sexa. Esa xente hoxe, maioritariamente, vai en tren. Non chegas antes en coche, é máis barato, non pagas peaxe, non pagas gasolina, podes ir lendo, estás en 22 minutos, é moito máis cómodo. Se ti tiveras un bo transporte desde que te permite chegar a tempo a clase ou a tempo ao traballo, pois a maioría da xente aseguro que viría en transporte público. Cal é o problema? Bueno, pois que
un traballador no polígono do Tambre que entra ás 8 da mañá pois na súa fábrica e que vive en Milladoiro ou que vive en Roxos, pois é misión casi imposible pois chegar a tempo a traballar co transporte público, tes unhas combinacións pois realmente malas, con frecuencias moi escasas, e nese sentido, pois, si queres mellorar o número de usuarios do transporte público, o que tens que mellorar tamén é a calidade do servicio que ofreces, e nese sentido eu creo que é clave esa estación intermodal como epicentro e como gran intercambiador do transporte público de Santiago. E creo que eso non está debidamente recollido no mapa de rutas que nos presentou o Goberno municipal. Bueno, pois iremos vendo como evoluciona ese plan. Imos ir agora, Rubén, ata o polígono da Xionlla, neste caso, figuradamente. Hai uns días tamén se producía unha reunión, recordamos que se formou unha especie de mesa de diálogo, podemos dicir, onde está a Xunta, o Concello e diversos sectores como a Asociación de Empresarios, para ir deseñando un pouco que camiño ten que tomar o polígono da Xionlla. Houve unha última reunión solicitada polo Concello na que non estivo a oposición, non foron convidados ou convocados neste caso. Non sei se lles causou algún malestar non estar nesta nova reunión onde conversaron sobre novos pasos. Sí, se son franco, máis que malestar, no noso caso causou sorpresa, non? Porque o certo é que aquí se empezou hai máis dun ano unha estrategia na que se intentou sentar na mesma mesa pois a todos os asentes sociais que teñen que ver co polígono da Xionlla. Entón estábamos todos os partidos políticos con representación no Concello, a Cámara de Comercio, a Asociación de Empresarios, o IGAPE, diferentes consellerías da Xunta, toda unha serie de asentes sociais, incluída a Universidade e outros, non? Bueno, a todas esas reunións fomos participando todos os grupos da corporación con un criterio que é bastante lógico, e é, mira, este é un proxecto de cidade, con independencia de quen hoxe goberna ou quen este na oposición, é importante remar todos xuntos na mesma dirección e que isto vai máis alá dun mandato, non? Bueno, nesta última reunión, non sei exactamente por qué, pois optouse por non convidar o resto dos grupos da oposición. Bueno, para min, eso é máis anedótico. A min o que me preocupa é que esa reunión, polo que se trasladou cara fora, é un pouco de vu, non? Porque ao final levamos falando moitísimo desto, pero se están dando, desde o meu punto de vista, moi pouquiños pasos cara adiante, non? Mira, Santiago ten un problema estrutural que ten moi pouca base industrial, non? É a cidade galega con moita diferencia onde o sector terciario, o sector servicios, ten maior peso. E iso é un problema porque aí se concentran os traballos peor pagados, máis eventuais e que teñen menor valor engadido, non? O sector industrial é un sector moi importante e que debería estar moi conectado nunha cidade con un peso universitario tan grande. Non é o caso de Santiago. O problema que tivo históricamente Santiago é que tiña pouco solo industrial, non? Porque basicamente era o polígono do Tambre, xa estaba moi saturado e iso fixo que determinado tipo de industrias se marcharan a outros concellos porque aquí non había nin solo en cantidade nin era competitivo. Fíxose o polígono da Xionlla con moito esforzo precisamente para iso, pero actualmente o que estamos vendo que ou campo de toxos ou un polígono que está derivando nun polígono comercial, non está pensado isto para que veña pois unha gran multinacional dos deportes ou unha gran multinacional do bricolaxe ou supermercados ou cadenas de alimentación. Eso está pensado pois para que se asente industria que teña bons postos de traballo. De feito, apostábase, recordamos, por industria de biotecnoloxía, da madeira, non? Claro, sabes cal é o problema, Silvia? Que non vale con decilo. Eu podo dicir, eu quero que no polígono da Xionlla se asenten industrias vinculadas á biotecnoloxía, interésame moito o sector da madeira porque finsa xa un arrastre, ou do aluminio porque... Vale, eu podo decilo, podo denuncialo. O problema é que por decir que quero que se asenten empresas de biotecnoloxía, non se asentan empresas de biotecnoloxía. Entón, hai un factor que é o precio do suelo, pero, ollo, non é o factor determinante. Vale? Hai empresas que necesitan moita extensión para as súas naves, onde o precio metro cuadrado pois é un factor importante, pero non sei, non podemos competir, é certo, non podemos competir co norte de Portugal ou incluso con outros polígonos industriais do resto do país. No que podes competir é que este é a área industrial mellor comunicada de Galiza.
sin lugar a dúbidas, e cando este feito o enlace orbital vas a ter unha superficie a moi poucos kilómetros do aeroporto central de Galiza, conectado por autoestrada con todas as cidades, ca Transcantábrica, etc. Entón, cal é o problema? Que ti tens que ofrecer, e aí onde xoga un papel importante, debería xogar o Concello en coordinación ca Xunta e co propio Polígono do Tambre, ca asociación, de dar un chave en man, como quen di, non? Ti a empresa non só lle importa o precio do metro cuadrado, o que lle importa é saber, oiga, mire, e se eu me quero asentar en Santiago, o Concello me vai poñer moitos problemas cos requisitos, cas licencias, ou isto vai rápido. Se eu me asento en Santiago, despois, entendes o que che queres dicir? Entonces, yo que tens que dar un pouco un chave en man, oiga, aquí está a parcela, claro, facilidades e facerlle ver que para Santiago sería importante que se asentara esa industria e que vas a facilitar o máximo posible que se poidan asentar. E tens que facer un traballo proactivo, non? Que dicir, ir a buscar ti empresas que poidan estar buscando asentamento na Península Ibérica e explicarlles por que é competitivo un emplazamento como Santiago, non? E sobre todo evitar que fuxan empresas, non? Mira, Urovesa, unha empresa potente, que acabou indo para Valga, non? O centro de medicamentos do Sergas, que o lógico sería que estivera en Santiago, está en Negreira. Outro tipo de empresas que estaban pensando ampliacións ou demais, bueno, ahora temos ese solo industrial, é un precio competitivo, o solo industrial é, para min, posiblemente, se non o mellor, dos mellores que hai hoxe en Galiza. Ahora o que hai que facer é vendelo e vendelo ben, e sobre todo vendelo a sectores productivos que xeneren emprego e emprego de calidade, non? Pois para rematar, Rubén, imos cambiar radicalmente de asunto. Quería rematar, non sei se dicir con un tema anecdótico ou como queiramos chamalo. É certo que nestes 2 últimos anos criticouse moito a decoración navideña, a tardanza en acender o alumeado. Bueno, estivo envolta en polémica esta cuestión. E desta vez o goberno vai bastante apurado, porque o día 30 deste mes vaise acender ese alumeado e ademais presentounos Branca Novoneira, a concelleira, como vai ser esa decoración, falaba de máis orzamento, de máis calidade de alumeado. O sea, que xa comezou o Nadal antes de decembro. Non sei, dicía eu anecdótico, non sei vostede como ve esta vez ou non sei como dicilo, estes apuros non do Concello. Bueno, eu o que vexo é que, mira, hai moita xente que ten moi desacreditada a política, e hai veces que é normal que a desacredite, non? Porque eu creo que nesta vida o que hai que ser coherentes, non? E hai veces que te trabucarás e outras que acertarás, pero que é importante ser coherentes, aínda que a coherencia non este reñida con rectificar, porque rectificar é de sabios. Pero fíxate ti como foi esta secuencia. Nós fomos moi críticos, que a tardanza de colocar o alumeado de Nadal, pero porque sabíamos que era por unha cuestión de torpeza, de non coñecer como eran os trámites administrativos, deixalo todo por último día e ao final facelo tarde, mal e de arrastro, non? Bueno, o goberno municipal hai 1 ano e medio por estas datas, o que nos decía é que non fora por torpeza, que era unha cousa que facían adrede, que o sacaban moi tarde porque eles estaban polo aforro enerxético e que non querían ter as luces tanto tempo. Non sempre dixemos, mira, nos creemos que é razonable que o alumeado público este na ponte da Constitución, non antes, pero tampouco despois. Por qué? Porque é un elemento importante para o pequeno comercio de Santiago para competir cas grandes superficies, porque as grandes superficies teñen capital propio para decorar os seus centros, levar a Papá Noel, levar os Reis Magos, facer toda unha serie de cousas para crear ambiente para que as familias leven ali os nenos e se pode tratar. O pequeno comercio de Santiago, o ambiente ten que estar na rúa, non? E eu creo que o comercio ten que implicarse, que se pode implicar máis, pero eso depende fundamentalmente do Concello. Entón, decíamos, oiga, para que o pequeno comercio de Santiago compita cas grandes superficies comerciais, polo menos que da ponte a Constitución. E agora este ano nos sorprenden que o tramitaron con moitísimo tempo de antelación, o que demostra que se podía facer, como nos pedíamos, pero incluso son máis papistas co Papa agora xa non hai ningún problema de aforro enerxético, que incluso antes da ponte a Constitución xa vai estar decidido. Bueno, eu creo que está ben que se rectifique, eu creo que este ben que haxa alumeado, creo que chegaba co que se encendera a partir da ponte da Constitución, pero en calquera caso, bueno, vemos que os argumentos ás veces son como chicle e que o problema non era un problema de aforro enerxético ni nada polo estilo, sino que se tramitaban mal as cousas e cando se tramitan ben, están en tempo e forma, non? Ainda que, bueno, non se quera recoñecer así.
Ben, pois con isto rematamos, pois iso, a partir do día 30 xa estamos metidos de cheo no Nadal. Graciñas, Rubén, por estar aquí unha vez máis. Moitas grazas. E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos. Volvemos mañá con máis entrevistas, como sempre, aquí no Preguntoiro.